Ola a todos e a todas, hoxe imos ver neste vídeo os diferentes tipos de datos que podemos introducir en Excel. Primeiro de todo, para introducir un dato en Excel temos que ter unha cela activa. Entonces, unha cela activa é aquela que está seleccionada nese momento. Podemos recoñecer porque ten un borde máis grosso. Para seleccionar unha cela, pinchamos en riba desa cela e, como vedes, xa está activa. Para seleccionar varias celas, arrastramos o rato. Si queremos seleccionar unha fila enteira, vedes que ao lado do número de fila nos aparece, se poñemos o rato por riba do número de fila nos aparece unha flecha, si pinchamos nos selecciona a fila enteira. Si queremos seleccionar unha columna enteira, o mesmo, e si queremos seleccionar toda a folla, na esquina superior esquerda, si pinchamos nos selecciona toda a folla. En Excel podemos introducir diferentes tipos de datos como texto, números ou datas. Por exemplo, texto e números. Como vedes, o texto sempre o alinea á esquerda e os números os alinea á dereita, incluso se puxéramos unha data. Unha operación, un tanto por cento, unha cantidade en euros, vale? Sempre que conteña números o alinea á dereita. Para modificar os datos que conteñan textos, tedes este grupo de iconos, vale? Donde podedes poñer o texto en negriña, subliñado, colorear a cela, cambiar a cor da letra, a tipografía, vale? Facela máis grande, máis pequena, que isto vos soará xa de Word. E despois, para modificar os datos numéricos, temos este grupo de iconos de aquí, vale? Que, como vedes, podemos poñer o formato en euros, vale? Se o poñemos en moeda, o que se chama formato de número de contabilidade, nos vai a poñer 2 decimais. Podemos tamén poñer en libras. Podemos expresalo en tanto por cento. En millares podemos aumentar os decimais ou diminuílos. E despois aquí á dereita, vale, temos para abrir unha ventana emerxente onde temos máis opcións de formato de números. Para poñelos en negativos, vale? Xa temos aquí que isto veremos máis adiante. Por exemplo, esta data de aquí, vale, a poderíamos expresar vale. Cando nos aparece en Excel estas almofadas é que o dato que estamos introducindo non entra, vale? Non entra dentro dos límites, vale, da cela. Como vedes, aumentamos o ancho da columna e xa nos entra. Ademais deso, en Excel tamén podemos facer o que se chama series de números. Unha serie de número é unha secuencia de números que seguen un patrón. Para facer series de números temos aquí este botón, vale, que se pinchamos nos vamos ás series e, por exemplo, teríamos, bueno, primeiro de todo temos que escoller entre filas e columnas. Si queremos que a serie sexa en filas, é dicir, que avance hacia a dereita, ou en columnas, que avance hacia abaixo. Teríamos as series de tipo lineal, vale, que son aquelas que suman ou restan unha cantidade fixa. Por exemplo, se eu quero un incremento de 10 e vamos a poñelo, por exemplo, vale, en cartos, vale? Si teño 1.234 euros
e quero que incremente 10 en 10 euros e o límite son 5.000, ves? Aquí me está incrementando unha cantidade fixa que son 10 euros ata 5.000. E tamén o podo facer, vale, cos datos que non son, por exemplo, que non son cartos, o podo facer coas datas. Excel xa me recoñece que isto é unha data, xa me pon que o tipo de serie é cronolóxica e o podo aumentar en mes, en anos, entonces, imaginadevos que quero aumentar en anos, de 5 en 5. E o límite é 12 de decembro de 2034. Efectivamente. E non me volva a entrar. Como me decía antes, non se pode introducir datos que sexan escritos, que sexan texto para as series. Tes que poñelo en números. Entonces me aumentou de 5 en 5, é dicir, de 5 en 5 anos, ata o 12 de decembro de 2034. E despois, por último, teríamos as fórmulas. As fórmulas se utilizan para realizar cálculos automáticos, analizar datos e obrigatoriamente sempre teñen que comenzar polo símbolo igual, vale? Entonces, imaginadevos que eu quero ves? Entonces, eu agora se pincho nesta cela, o que me vai a sair, vale, na cela é o resultado da fórmula, pero aquí arriba, vale, na barra de fórmulas, o que me vai a sair é a operación que estou realizando, a fórmula.